A vivenda de nova construción é inaccesible para gran parte da poboación. A compra de vivenda móvese cara ao mercado inmobiliario de segunda man, un parque que en Galicia está maioritariamente avellentado. Pois é a consecuencia de un boom inmobiliario que houbo nos anos entre 1960 e 1980, hubo un boom que dan agora o 45% do noso parque inmobiliario aproximadamente. Despois houbo outro boom inmobiliario entre 2000 e 2008 e nese momento é onde xa se parou a construcción. Aproximadamente pode ser entre un 15 e un 20% das vivendas en Galicia. Entón, temos que pensar que a maioría das vivendas teñen unha antigüedade de 40 anos ou máis. Purificación leva desde os anos 90 do século pasado dedicada a reformas no sector inmobiliario. Na súa empresa, da que é propietaria, non deixa de recibir consultas de persoas interesadas en acometer obras de reforma ou rehabilitación de inmobles recén adquiridos. Sí, con un mueble en tonitos madera, quedaría genial, quedaría muy bien. También en blanco. Sí, es una manera de poderlo combinar. Y si no le gustan los tonos beige, pues ir a otros tonos, en grises o en otros acabados. Hay clientes que te venían solamente por tema de baños, tema de cocinas, cambiar suelos, a veces armarios, carpintería de aluminio. E outros veñen, a maior parte deles, por tema de reforma totalmente integral, donde abarca todo, baños, cociñas, novas distribuciones, suelos, todo, electricidade, fontanería, todo tema de instalaciones, vestidores, abarca todo tipo de obra completa, o que é como se chegáramos, encontramos unhas paredes diáfanas e reconvertímoslo todo de novo. Vivendas que se poñen á venda xa reformadas ou vivendas que se compran para reformar configuran o parque de inmobles dispoñibles, unha realidade que no caso da Coruña podemos atopar prácticamente en calquera barrio da cidade. Pois casi todo Monte Alto, salvo a parte nova da zona da Torre ou calqueira dos barrios, ou os Castros, ou os Mallos, que realmente teñen vivendas das que estamos falando, que xa están cumprindo os 50 anos, que xa necesitan unhas rehabilitacións completas, non só as vivendas, senón tamén o edificio do que forman parte, no? Que isto tamén é moi importante, porque moitas veces non é só a túa vivenda que estás comprando, senón as necesidades que ten o edificio en canto a fachadas ou tellados. Reformas completas ou parciais que en ocasións implican cambios na distribución dos espazos da vivenda. Sí que se xoga con moito cos espacios abertos, cociñas abertas ao salón, armarios, zonas de vestidores en dormitorios con espacios grandes. Cambian, cada un, digamos, que amolda ou fai o piso a súa medida, como lle gusta, dentro da reforma. Moitas veces as familias, para poder acceder por primeira vez a unha desas vivendas, teñen que acceder a vivendas de menor prezo, polo tanto, xeralmente fai falla unha rehabilitación. Dependendo dos anos que teña a vivenda, esa rehabilitación ten que ser máis profunda ou pode ser solo un lavado de cara ou moitas veces poden entrar a vivir nunha casa e ir facendo logo pequenos arranxos. A máis do prezo do inmoble, desde o sector apuntan os prazos que se barallan no mercado actual das reformas como factor determinante á hora de decidir o tipo de vivenda a mercar.